As vítimas da traxedia ferroviaria de Adamuz piden a dimisión do ministro de Transportes, Óscar Puente. Fixérono ás portas do Congreso dos Deputados, onde colocaron 46 cadeiras baleiras, unha por cada falecido no accidente. Dentro, no hemiciclo, houbo momentos de tensión no pleno, con berros tamén de dimisión. Esta tarde retomouse en Abadín a busca dos restos de Enrique Bolívar, o home que desaparecera hai preto de 3 anos e que morreu atropelado por outro veciño da zona. A estas horas, axentes da Garda Civil, forenses e cans especializados rastrexan un piñeiral da parroquia de Quende, lugar onde o autor confeso do crime di que tirou o corpo. Perderon a súa independencia, pero non a súa identidade. Falamos deses barrios como o de Bouzas en Vigo ou o da Ponte en Ourense, que durante décadas foron concellos independentes. Malia a súa anexión política e económica, ambos conservan aínda a súa esencia. Boas noites. O accidente de Adamuz marcou hoxe a sesión de control ao goberno tanto dentro como fora do Congreso. Mentres as vítimas reclamaban xustiza ás portas do hemiciclo, o PP pedía a dimisión do ministro de Transportes. Muchas gracias. A bancada popular pediu este mércores a dimisión de Óscar Puente. O ministro de Transportes protagonizou este tirapuxa cunha diputada do PP sobre o accidente de Adamuz en que morreron 46 persoas. La vía tiene una tensión y hay un medidor de Hitachi que detecta una caída de 0,45 voltios el día antes y de ahí se puede deducir que pudiera haber empezado la rotura. Dejen ustedes de hacer demagogia, permitan ustedes que siga la investigación y no jueguen ustedes con las víctimas. Con 46 fallecidos, con 46 familias rotas, con un accidente que ustedes podían haber evitado, usted ya no debería estar sentado ahí. Pero mientras que esté, por respeto a las víctimas y por respeto a esta Cámara, compórtese usted como un ministro y no como un hooligan. Mentres ás portas do Congreso, as vítimas aseguraban sentirse desamparadas. María Fernanda Tobaruela perdeu no sinistro o seu fillo Agustín, empregado de Renfe de 39 anos. Mamá, el día menos pensado me van a recoger con cucharilla. Nunca creí que le iba a pasar a mi hijo. Con 39 años, no se puede permitir. Tú eres un ministro y tienes que saber lo que pasa en tu ministerio. Pedir justicia y que se sepa la verdad. Que se reconozca de verdad lo que sucedió, que no nos engañen más. Señor Pedro Sánchez, presidente del Gobierno, una vez más, ¿dónde está? No Congreso tamén houbo reproches do Partido Popular ao ministro de Xustiza polas súas críticas ao xuíz instructor do caso de Begoña Gómez, Juan Carlos Peinado. Usted se ha convertido en un ministro que hubiera podido ser perfectamente ministro del señor Orbán. No haga usted ridículo comparándonos con Orbán. Son ustedes los que negocian con ellos. Gracias. El juez Peinado no es su problema, es su excusa. De hecho, ustedes le están utilizando para lanzar un mensaje a todos los jueces de este país. Si a alguien se le ocurre investigar al gobierno, esto es lo que les va a pasar. Un linchamiento personal y profesional. Usted me pide que yo vea una injusticia y que no haga nada para remediarlo, que me calle, que baje la cabeza. Pero yo no. Yo voy a denunciar cualquier injusticia que vea. E o etarra que deu a orde de secuestrar a Ortega Lara está xa en liberdade. Julen Achurra, alias Pototo, foi líder da ETA e autor intelectual do secuestro máis longo da banda terrorista que levou o exfuncionario de prisións a estar nun zulo durante máis de 500 días. Achurra estaba condenado a 88 anos de prisión, pero sae á rúa despois de pasar 30 anos na cadea. De acordo con unha reforma que introduciu o goberno en 2024, descontanlle os anos que pasou preso en Francia. A expresidenta do Adif, Isabel Pardo de Vera, asegurou hoxe ante o Tribunal Supremo que trasladou a INECO o currículo de Jéssica Rodríguez, exparella do antigo ministro de Transportes, José Luis Ábalos. Di que o fixo sen saber de quen se trataba e sen exixir a súa contratación. Tamén que pasou tempo ata que soubo que Rodríguez tivera unha relación con Ábalos e que lle negou o exministro a posibilidade de renovarlle o contrato unha vez tivo constancia. Yo nunca lo transmití como una exigencia, primero porque no tengo competencias ni de dar órdenes ninguna a INECO, simplemente lo que hice con ese currículum fue trasladárselo a la presidenta de INECO diciendo ha llegado este currículum de parte del gabinete del ministro a tu consideración. Mañá comeza o prazo para que os inmigrantes irregulares poidan tramitar a súa regularización. Esta unha imaxe que se repite en moitos consulados de todo o país. Un dos requisitos imprescindibles é presentar o certificado de antecedentes. E os consulados é onde acoden para obtelo.
Traballo extra no Consulado de Venezuela en Galicia. Xa hai xente como José Luis que foi iniciar a regularización. Él leva 4 anos en Vigo. He estado trabajando de lo que se pueda conseguir. Más que todo se consigue trabajo de camarero, pero bueno, aí sin papeles. Tamén busca papéis Luz, ela pro seu sobrinho, que chegou hai 7 meses. Sin papeles. Sí, en explotaciones agrícolas, en cuadras de vacas, y eso es lo que ha estado trabajando. Se termina un periodo de gente que estaba en situación azarosa, ¿no? En situación de inseguridad, porque no sabía en qué momento podían conseguirlo. O Consulado de Venezuela expide todo tipo de certificados, incluído o de carecer de antecedentes penais, requisito fundamental para a regularización. Tamén no do Perú, pero aquí a maioría hoxe pídenos que non os gravemos. Teñen medo porque non teñen papéis. Hay muchas personas que son explotadas, el trabajo es más arduo, muchas personas que se aprovechan también, ¿no? Decir, pues usted es ilegal, pues haga esto, horas extra. Esto sí es cierto que va a ayudar, no solo al ciudadano peruano, sino también a la economía española. ¿Por qué? Porque va a haber mucha gente, hay mucho peruano aquí que es preparado, mucho peruano con mucha ganas de trabajar. No caso do Perú, ao ser un consulado honorario, algúns trámites non se poden facer. Os interesados teñen que ir a Madrid, Barcelona ou Bilbao. O presidente do Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, cualificou de disparate o decreto lei que permite esta regularización de migrantes. Di que a medida vai en contra da legislación europea e non a considera sensata nin responsable, pois asegura permitirá quedar no país persoas con antecedentes policiais. No tiene ningún sentido que un inmigrante con antecedentes policiales pueda seguir conviviendo en nuestro país. Y el Gobierno ha dicho muy claramente que con informes policiales, con antecedentes policiales, se va a regularizar a ese inmigrante. Máis asuntos do exterior. Os Estados Unidos e Irán achegan posturas para celebrar unha nova reunión. A voceira de Trump confirmou que hoxe houbo novos contactos entre os belixerantes, pero desmentiu as informacións que apuntaban a unha posible prórroga da tregua de 15 días a petición da Casa Branca. Tamén un voceiro de Hezbollah adiantou que esta medianoite podería entrar en vigor un alto o fogo con Israel. O exército hebreo non confirmou e segue bombardeando o Líbano. A guerra en Oriente Medio vai ter un impacto importante na economía de España. A AIREF, a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal, revisa a baixa o crecemento do noso país. O PIB situarase no 2,3%, unha décima menos do previsto. O organismo tamén advirte que non se van cumprir os obxectivos de déficit e de débeda, e que a inflación repuntará por riba do 3%. Queda unha semana para que o aeroporto de Santiago peche durante un mes polas obras de asfaltado da pista. Nese tempo, parte da súa actividade vaise trasladar ao aeroporto da Coruña. Alvedro ten neste momento 4 destinos nacionais: Madrid, Barcelona, Tenerife e Gran Canaria, e outros 2 internacionais que son Xenebra e Milán. Co peche da Lavacolla, o aeroporto da Coruña suma outras 5 rutas: Palma, Sevilla, Málaga, París e tamén Londres. Os controladores aéreos de Alvedro de Peinador van iniciar unha folga indefinida a partir da medianoite do 17 de abril para protestar pola sobrecarga de traballo e as condicións laborais da empresa Saerco, a concesionaria do servizo. Outras 8 torres de control xestionadas pola mesma compañía en toda España tamén secundarán o paro. A oferta do Saerco pasa por incorporar un controlador en cada torre. Os sindicatos consideran a insuficiente e advirten que as súas condicións laborais poñen en risco a seguridade aérea. E dúcias de persoas manifestáronse este serán en defensa do dereito á vivenda na cidade e a súa comarca. Pídenlle a todas as administracións públicas medidas de maior calado ante a suba de prezos da vivenda. A manifestación está convocada polos sindicatos Comisións Obreiras e UGT. No Concello de Abadín continúa a operación de busca do corpo de Enrique Bolívar, un octoxenario que desaparecera hai case 3 anos e que agora sabemos morreu atropelado por outro veciño. Os traballos enfócanse agora nun piñeiral da parroquia de Quende. Patricia.
Sí, axentes da Garda Civil van a custodiar este piñeiral de Quende en Abadín durante toda a noite. Aquí, contra as 5 da tarde, retomáronse os traballos de busca para dar co cadáver de Enrique Bolívar, octoxenario desaparecido no 2023. A estes traballos de busca sumouse esta tarde un equipo de cans da Garda Civil chegados desde Madrid, especializados no rastrexo de restos humanos. Marcaron unha zona que foi onde se centraron os investigadores. Vimos como algún deles abandonaban esta zona cargados con bolsas que introducían nos seus coches, polo que entendemos que atoparían algún tipo de evidencia que pode ser relevante para a investigación. A busca centrouse aquí logo de que o autor do atropelo lle confesase a xuíza que foi nesta zona donde abandonou o cadáver. A busca retomarase mañá e non se desbota que se incorpore un xeorradar. Este chaval é un trilero, leva toda a vida sendo un trilero, un delincuente profesional, non hai máis que ver o historial. Levase rindo da familia 2 anos e algo e agora empeza a rirse da xusticia. A él non o creemos o testimonio, logo, non creemos que dixo que foi involuntario, non creemos nada do que dixo. Porque nosotros o que creemos é que ele o fixo para rebaixar condena. Un dos acusados de matar un médico lucense nunha carreira de coches en Madrid está en busca e captura. Tiña que declarar hoxe no xuízo e non apareceu. Tampouco estaba na súa casa cando foron buscalo os axentes. Tanto el como o outro acusado afrontan ata 15 anos de prisión. Ian a case 180 por hora nun túnel limitado a 70 e drogados cando bateron contra o coche da vítima. A policía desmonta a versión do loteiro coruñés acusado de apropiarse dun boleto premiado da Primitiva. No xuízo, os investigadores explicaron que, segundo os rexistros da Administración, o home non estaba só cando comprou o premio. Creen que llo ocultou o seu lexítimo propietario falecido en 2014. Un dos policías que investigou o loteiro acusado de apropiarse do premio desmontou no xuízo a súa versión. O acusado Manuel Reija sostén que atopou o boleto abandonado no mostrador, pero os investigadores comprobaron nos rexistros da Administración que á mesma hora que se comprobaba a combinación gañadora, se estaban revisando outros 3 boletos. Llegamos a la conclusión de que hay una persona que está enfrente a la persona que regenta la dependencia de loterías y que está ese tiempo ahí que realiza esas operaciones, una misma persona. Pensamos que hay una infracción penal. Pensamos que hay un presunto autor y la siguiente pregunta que nos hacemos es ¿y quién es la víctima? ¿No? Esa persoa, creen os investigadores, que é José Luis Alonso, falecido en 2014. No xuízo interviñeron a súa viúva e a súa filla. Grazas á tarxeta do Carrefour, acreditaron que o home estivo o día dos feitos preto da Administración baixo sospeita e que algúns dos boletos comprobados, xunto á combinación premiada, eran números que él adoitaba xogar. Él nació el 3 de junio de 1945, entonces está el 3, el 6, el 19, el 45... O loteiro e o seu irmán responsable provincial de loterías enfróntanse a 6 anos de cadea. O xuízo continúa este xoves. A policía detivo 5 persoas nunha operación para desmantelar varios puntos negros de venda de droga en Vilagarcía e Vilanova de Arousa. Alejandro. Sí, un dos puntos desmantelados, Pablo, estaría ubicado nun edificio da avenida Xoán Carlos I a escasos metros da Casa Consistorial de aquí de Vilagarcía de Arousa. A primeira hora desta mañá despregábase nestas dúas localidades, tanto en Vilanova como tamén en Vilagarcía, un amplo operativo que contou con axentes dos GOAS e tamén cans adiestrados da Policía Nacional. Polo momento, esta intervención saldouse con esas 5 persoas detidas, tamén a incautación de cocaína, heroína e tamén utensilios relacionados co tráfico de estupefacientes. Un operativo que está sendo coordinado por este xulgado de Vilagarcía de Arousa. Grazas, Alejandro. A problemática dos narcopisos esténdese en Santiago ata o barrio de Sar. Dende hai pouco sofren alo menos 2 en poucos metros. Hai movilización veciñal, pero tamén medo a dar a cara. Sabemos que hai narcopiso porque hai moito movimento extraño. Non teñen chave, rompen ou se non lles contestan. E parece ser que no piso ese teñen un montón de basura, bicicletas, creo que roubadas, Agóchase por medio das represalias, como a todos, porque son violentos e comprobámolo. Este os saúdos en mediar palabra en zona pública, despois ameazas e insultos. Para quen convive con eles, sexa na propia escaleira ou nos edificios máis próximos, é o pesadelo do día a día. Golpes a las puertas, nos despertábamos en la madrugada, tenían como que
la costumbre de venir y tocar el Inter de todos los pisos y estar tocando. Bueno, hace poco también rompieron el vidrio de la puerta principal. Ha venido la policía. Non na mesma rúa, pero sí a poucos metros. Aí tamén creo que hai 2 ou 3 consumidores, un piso aí que está tapiado pero ocupado. E tamén suministran gestos tamén. Aquí a venda e o consumo súmase a ocupación dunha casa que ten entrada tamén polas hortas de atrás, un acceso perfecto para evitar a vigilancia policial. Escuchaba barullos y muchísima pelea. Hubo con la vecina una pelea, entonces claro que tenemos miedo. Confían pouco nunha solución, sábeno pola experiencia doutras zonas nas que levan tempo xa coa mesma problemática, venda e consumo. Un tiroteo nunha escola do sur de Turquía deixa 9 mortos e 13 feridas. O asaltante que morreu no ataque era un alumno do centro de 14 anos. Empregou armas do seu pai, antigo axente de policía. Entre os falecidos hai 8 alumnos de entre 10 e 11 anos e un profesor. Onte, outro ataque semellante deixaba 16 feridos nun instituto do país. Máis historias, vexan que invento, dispositivos que miden os niveis de radiación ultravioleta e avisan do risco da radiación solar. Son os chamados solmáforos, uns paneis instalados nas praias de Benalmádena que, emulando os semáforos de tráfico, cambian de cor alertando da intensidade do sol en cada momento e das precaucións a tomar segundo o nivel. Tecnoloxía, o Servizo da Prevención. O peixe e a carne galega triunfan nas mellores mesas e hoxe fano no Salón Gourmet en Madrid, a maior feira internacional de alimentos e bebida. Gloria. Sí, Galicia expón a súa despensa do mar e da terra estes días aquí en Madrid. Máis de 1000 metros cadrados nun salón onde este ano a nosa comunidade é a protagonista. Alfonso Rueda destacou aquí esta mañá o potencial dos produtos galegos. Para comezar, peixe directo de Galicia, os mellores restaurantes de Madrid. El rape y el rodaballo. Nos gusta y lo tenemos en carta y la calidad parece increíble. De segundo, carne 100% galega, cunha preparación que sorprende. Sacamos da llana, que é unha peza que se empreza normalmente para guisar ou estofar, facendo unha técnica de corte especial, quitándolle un tendón, é unha peza que se fai a grella ou en plancha. E o punto 12 poñen as tortas e as rosquillas. Tenemos las mejores rosquillas de Galicia, son las mejores a fe férrea. Tamén a mel, que marcha de Galicia a Australia. Me encanta y quiero llevarlo a Australia. Igual que os caldos galegos que voan cara a Bulgaria. Es un vino gallego con sus propiedades que me encantan, que no la hay en otros sitios, es que no se puede comparar. Alfonso Rueda dixo que os nosos produtos son o mellor exemplo da marca Galicia Calidade. Degustando, coñecendo, palpando, entran pola vista tamén os nosos produtos da nosa terra e do noso mar. En total son 59 as empresas galegas que se promocionan estes días en Madrid. Un Picasso por 100 euros. Aínda que pareza increíble, iso foi o que conseguiu un cidadán francés afeccionado á arte. Foi grazas a unha rifa benéfica. Ari Hodara, que así se chama o afortunado, acabou gañando a pintura titulada Cabeza de Muller, valorada en máis dun millón de euros. O sorteo celebrouse en París, na Casa Christie's. Os organizadores venderan os 120.000 boletos disponibles, recadando 12 millóns de euros. Os beneficios destinaránse á investigación do Alzheimer. Na Coruña, no barrio de Monte Alto, varios baixos e garaxes apareceron pintados con enormes asteriscos. Os símbolos apareceron dun día para outro. A súa orixe é todo un misterio. Dun día para outro, en Monte Alto apareceron pintados asteriscos en paredes de baixos e garaxes. Hai un aquí, non me había fixado que había aquí un. Sí, a min tamén me pintaron na porta aí da esquina. Misteriosos símbolos vistos anteriormente noutras zonas da cidade que provocaron todo tipo de conxecturas. Alguna gamberrada. Alguien piensa que son marcas para que luego el ayuntamiento venga y pinte esas fachadas. Hombre, pues arte callejero, ¿no? É a teoría que apunta a investigadora en arte urbana da Universidade de Santiago, Amabel González.
A miña sensación, a verdade, sí que me dá que pode haber unha persoa vinculada ao mundo da arte, da creación, incluso da ilustración. A maneira en que está feita pois, o trazo, o uso da cor, o sea, ben pintado, non? Poderían ser obra de asterisco.art, anónimo baixo que se están a publicar as pintadas en redes. Recoñezo moito, pois, por exemplo, a intervención que facía Xerión. Me recorda un pouco tamén ese mismo patrón. Ao fin e a cabo vivimos no mundo das redes. A mí non me inspira nada, vamos. Non sei que quere decir, eu tampouco son artista. Sen coñecer a autoría, a investigadora aventura a súa propia hipótese. Dame un pouco esa sensación de o asterisco, de nota informativa, de censura, sobre elexir certos lugares, non, que están abandonados. Co enigma sobre a súa orixe, os asteriscos desaparecían baixo as pintadas dun operario do concello. A identidade dun territorio vai máis alá dos cambios que se recollen nos mapas. Aquí en Galicia topamos varios exemplos, varios como o da Ponte en Ourense ou Bouzas en Vigo. Noutrora foron concellos independentes e seguen a manter un sentimento propio. Cruzar esta ponte romana hai máis de 80 anos supuña cambiar de concello. Na marxe dereita do Miño estaba o municipio de Canedo. A ponte era máis daqui, era máis nosa, porque o fialato estaba lá no fondo. Pero aquí estaban os almacéns todos de patatas, de cereal, de todo. E, bueno, iso dáballe moita importancia. E o ferrocarril. Unha infraestrutura estratégica que marcou a identidade deste territorio. En 1943, o Concello de Canedo fusionábase co de Ourense. Esta etapa de sumidoiro é un dos poucos vestixios que quedan daquela época como municipio independente, ademais do sentimento de pertenza de moitos dos seus veciños. Mira ti, Concello Independente, estos son entroidadas nosas, bueno, nos facemos moito entroido, pero realmente sí hai un espírito entre a xente que todavía perdura. Para cruzar a ponte sempre dicimos, vamos a Ourense. Os pontinos somos pontinos. Unha personalidade propia que reivindica tamén Bouzas foi Concello Independente, comar como fonte de riqueza e identidade ata 1904. No ano 1902, Colla decide desagregarse de Bouzas e unirse á cidade de Vigo. Non? Nese momento Bouzas queda con menos poboación, con lo cual termina anexionada á cidade de Vigo. E aí empeza unha relación un pouco de amor e de odio. Non? O paso do tempo non impediu que conservara a súa esencia. Que nos conocemos todos, é como se fora un pueblito pequeño en Vigo. Intentamos que a xente non se esqueza da historia que ten Bouzas. Eu sigo dicindo que é unha vila, aínda que sexa un barrio. Unha vila con alma propia que soubo crecer sen esquecer a súa identidade. E unha vez máis temos que darlle as grazas por estar aí, pola súa fidelidade, que fai que sexamos a canle máis vista en Galicia. Segundo a primeira onda do Estudo Xeral de Medios deste 2026, a galega sitúase a máis de 8 puntos por riba dos seus seguintes competidores. A Televisión de Galicia consolídase como a canle máis vista en Galicia. A cota de luns a domingo supera o 20%, case o dobre da segunda opción, afastándose en máis de 8 puntos dos seus competidores. Son os datos da primeira onda do Estudo Xeral de Medios deste ano. É un día moi importante para esta corporación que quere agradecer a audiencia que nos permita seguir medrando e seguir consolidando un liderado que é cada vez máis claro en Galicia, pero non só en Galicia, hoxe sabemos que a Televisión de Galicia é a televisión autonómica máis vista de toda España e iso é unha razón de profundo orgullo, profunda satisfacción. A galega comezou o ano liderando todas as franxas horarias. A cota de pantalla é do 28% na mañá e do 30% na sobremesa. Franxa que abrangue os informativos, Galicia Noticias e o Telexornal Mediodía, que acadaron picos de audiencia por riba do 40%. Na franxa do serán as cotas están entre o 13% e o 16%, datos que nos sitúan como a canle autonómica máis vista en España. Bos datos tamén para a Radio Galega, que alcanza os 127.000 ointes no conxunto da semana. E medran tamén as nosas redes sociais preto dun 200% con respecto ao primeiro trimestre do ano pasado. A nosa comunidade digital alcanza xa os 2,6 millóns de seguidores. A serie da Televisión de Galicia Pensión Incompleta acaba de ser distinguida co Premio á Diversidade Lingüística do Estado español. A serie está producida por Voz Audiovisual para as 3 televisións autonómicas con lingua propia. Desde a Consellería de Cultura, que participa na comisión que concede estes premios, destacan que este proxecto audiovisual retrata a riqueza cultural, lingüística e natural dos diferentes territorios.
Seguro que escoitaron infinidade de veces iso de viaxar máis ca o baúl da Piquer. Concha Piquer foi unha cantante e actriz, unha folclórica, moi coñecida pola paixón ca que interpretaba as coplas. Na España da posguerra era unha auténtica estrela e con só 15 anos conquistou os Estados Unidos, onde chegaría a actuar en Broadway. Falamos hoxe dela porque foi un 15 de abril de 1923 cando se presentou en Nova York a que durante moito tempo se considerou primeira película con son da historia. Despois descubrirían que non. Dura 11 minutos e vemos e sobre todo escoitamos a Conchita con 17 anos con toda a súa forza. O do baúl, Piquer viaxaba sempre con moitos baús, levaba roupa de cama, roupa de mesa e roupa dela. E tamén o marido levaba baús, no seu caso, cheos de aceite. Así que non só viaxaban moito, senón que levaban moitos baús. Ata mañá. Riberiño que me fa